Grupos levamos sempre unha rutina de 3 días de festival, 2 grupos por cada día, e intentamos, pues, bueno, intentar abarcar músicos pioneiros, tamén músicos novos, que moitas veces os festivales de jazz, ou sobre todo os grandes festivales de jazz, pues, se olvidan da música que está facendo a xente nova e realmente despois é cando os traen, cando realmente collen nome e estamos aproveitando ese tipo de cousas para que poidan bueno, pois, expoñer as súas músicas, non antes de, digamos, a veces ser máis recoñecidos internacionalmente. Nos últimos anos pois non fixo máis que medrar, que é un referente pois en toda a provincia e en todo Galicia, e que, bueno, teño que darlle as gracias como sempre pois á Asociación Terras Altas do Salnés, que pola súa implicación en este festival, co que sabedes que o Concello pois colabora con unha subvención pois nominativa, que decidimos facelo así porque decidimos apostar por este festival.